Rexenerar os montes queimados polos incendios do mes de agosto e salvar os ríos das cinzas cando comeza a época de chuvias forma parte dun plan de recuperación no que participan voluntarios de toda Galicia. Hoxe en Manzaneda construíron barreiras con pedras e paus que permitirán controlar a erosión do chan. Outros botaron palla nas zonas queimadas. A Garda Civil desmantelou un criadeiro ilegal de animais en Ordes. Os axentes atoparon 250 cadáveres de distintas especies, algunhas delas exóticas. Había tamén 171 animais vivindo nunhas condicións extremadamente insalubres. Logo vemos máis detalles. O propietario foi detido. Son moito máis ca árbores en miniatura, son o resultado dunha práctica que atesoura séculos de historia en a que se combina tradición, paciencia e natureza. Unha arte milenaria que comezou hai máis de 1000 anos na China e que traspasou fronteiras. Os amantes dos bonsáis teñen esta fin de semana unha cita de Benvibre. De seguido contámoslles máis detalles. Saúdos, boas tardes. Tralo alto o fogo, os palestinos intentan regresar aos seus fogares en ruínas despois de que o exército israelí retirara as súas tropas da primeira liña na franxa. Hamás debe liberar agora os reféns que mantén secuestrados, algo que acontecerá previsiblemente o luns. Ese mesmo día, Trump viaxará a Israel e a Exipto, onde asasinará o acordo de paz para Gaza. Dende Tel Aviv, infórmanos Marcos Méndez. Si ese é o plan previsto, pero hai uns minutos algúns medios israelíes din que Hamás podería comezar a liberar algúns dos reféns mesmo mañá como xesto cara a Donald Trump. De feito, o presidente estadounidense, un dos grandes protagonistas canda os reféns desta praza dos reféns de Tel Aviv, que algúns xa queren cambiar de nome e chamar a praza dos liberados. Jamás empezamos a ver algunhas friccións nese plan de paz. Jamás di que non a entregar todas as armas, que o fará só a un hipotético e futuro exército palestino, e ademais asegura que Israel quitou da lista de presos palestinos a liberar 100 nomes, sen consultalo. Entre esos nomes habería un par de médicos gazatíes que están presos simplemente porque Israel supón que pertencen a Hamás. Estas imaxes repítense desde a entrada en vigor do alto fogo que marca a primeira fase do acordo entre Israel e Hamás. Este sábado, milleiros de gazatís, desprazados durante a ofensiva israelí, continúan a intentar regresar aos seus fogares en ruínas. Cargaron as súas pertenzas desde os campamentos e diríxense en coches ou a pé rumbo á cidade de Gaza, esperanzados e á vez conscientes da devastación que van a topar ali. É un sentimento indescriptible. Estamos moi contentos de que a guerra e o sufrimento rematara, di esta muller palestina. Estamos moi cansos, imos regresar a Gaza, esperamos que as cousas melloren e atopemos un recuncho onde vivir, di este outro. Os primeiros camións con axuda humanitaria comezaron a entrar, aínda así outros 6.000 camións de axuda humanitaria agardan nos almacéns da Axencia da ONU para os Refuxiados Palestinos en Exipto e Xordania para entrar en Gaza o antes posible. As tropas israelís retiráronse xa da primeira liña, aínda que seguen controlando preto da metade da franxa, e soldados estadounidenses chegaron este sábado a Israel para supervisar o acordo do alto fogo. Donald Trump asegurou esta noite que o acordo vai moito máis aló e supón a paz para o Oriente Próximo. Israel prepárase agora para recibir os 48 reféns vivos e mortos que Hamás ten que liberar. Todo apunta a que será o luns, coincidindo coa viaxe de Trump a Xerusalén e Exipto. Será en Exipto precisamente onde se celebre o acto da firma do acordo de paz. Asistirán os Estados Unidos, os principais países árabes e algúns europeos, entre eles España. A Moncloa confirmaba a asistencia de Pedro Sánchez. 4 dos 8 españois que viaxaban na última frota con axuda para Gaza, interceptada o mércores por Israel, chegaron esta mañá ao aeroporto de Baraxas, entre eles a deputada de Más Madrid na Asamblea madrileña, Jimena González. Os activistas aseguraron que non nos van parar, que volverán unha e outra vez. A ministra de Sanidade e líder de Más Madrid acudiu a recibilos.
Dende o PP felicitan a María Corina Machado, a nova Premio Nobel da Paz, aseguran que é un exemplo para todos os demócratas que defenden a democracia liberal, a xustiza e as liberdades. Poñen énfase no silencio da oposición e critican o chío de Pablo Iglesias no que asegura que ben lle puderan dar o Nobel a Hitler. Era un vicepresidente del Gobierno de España. Comparar a María Corina Machado con Hitler es deleznable. Ver el silencio atronador de nuestro Gobierno, que no ha sido capaz de felicitar ni de darle la enhorabuena a una heroína como María Corina Machado, también dice mucho de este Gobierno y de cómo pesan más esas condiciones económicas que gana Zapatero del régimen de Maduro que el felicitar a una heroína como es María Corina Machado. Mentres, os populares celebran o Nobel a Machado, os socialistas seguen sen pronunciarse. A voceira esta mesma mañá destacou que o que hai que celebrar é a fortaleza da economía española e a estabilidade que supón, dixo, un goberno socialista. Es un ejemplo de estabilidad en todo el panorama europeo, donde además aprobamos leyes, obtenemos el respaldo mayoritario del Parlamento esta última semana, el 95%, está fuerte, está centrado en la mayoría y aprobando medidas que de verdad benefician la vida de los españoles. Trascenderon os vídeos do interrogatorio a Álvaro García Ortiz, fiscal xeral do Estado, como investigado por revelación de segredos. Imaxes inéditas, as dun fiscal xeral sentado no banco no mes de xaneiro. García Ortiz negou rotundamente ter relación ca filtración dos correos privados de Alberto González Amador, parella de Isabel Díaz Ayuso. Tamén saíron á luz as declaracións de Amador en sede judicial. Recoñece que informara, dende 2022, o gabinete de Ayuso da inspección aberta por Facenda e que deixou en mans de Miguel Ángel Rodríguez a filtración do correo á prensa, contido que Miguel Ángel Rodríguez admite que filtrou unha vez que o publicou o xornal El Mundo. Facilitó, divulgó, reveló la denuncia, el expediente tributario o cualquiera de los correos objeto de esta causa que afectan al señor Alberto González Amador, directa o indirectamente a cualquier medio de comunicación o profesional de la comunicación? Rotundamente no. Os populares lucenses urxen ao Goberno Central un compromiso claro que aposta en funcionamento da A54. Aseguran que non se van cumprir os prazos anunciados nunha infraestructura que conectará as cidades de Lugo e Santiago de Compostela en menos dunha hora. Preocúpanos o cumplimento dos prazos que todo parece indicar que non van a ser os que nos tiñan anunciado. Isto confirma que nin están preocupados, nin fan seguimento, nin tampouco teñen ningún interés en que esta infraestructura se remate. Unha imaxe moi desagradable a que atopou a Garda Civil nun criadeiro ilegal en Ordes. Nela había 250 cadáveres de animais e o resto estaban nunhas condicións extremadamente deficientes. Un centro situado na parte traseira dun establecemento público. Ten máis datos Xoel Rodríguez. Sí, de feito foi aquí neste lugar de Mesón do Vento no concello coruñés de Ordes onde a Garda Civil desartellou ese criadoiro ilegal de animais. En total foron máis de 250 os cadáveres recuperados, principalmente de cans. Moitos deles estaban en distintos estados de descomposición e mesmo algúns totalmente momificados. Por sorte, o Seprona da Garda Civil puido rescatar con vida aínda 170 destes animais que sobrevivían nunhas condicións pésimas e que ademais dos excrementos no interior das xaulas, moitos destes animais tiñanse que alimentar de restos doutros cadáveres. Ademais de cans, o Seprona rescatou distintas especies de aves, tamén algunhas delas especies protegidas que xa están recolocadas en distintos espazos para a súa preservación. A operación saldouse cun único detido que está sendo investigado por ata 3 delitos por maltrato animal, por intrusismo profesional no ámbito da actividade profesional veterinaria e tamén por outro delito de posesión ilícita de especies protegidas. De feito, no interior desa nave atopouse gran cantidade de material veterinario durante ese rexistro. Son algúns dos 171 animais vivos que os axentes da Garda Civil atoparon nun criadeiro clandestino no Mesón do Vento, en Ordes. Cans, chinchillas, galiñas, patos e aves de especies protegidas, entre elas 2 cacatúas e 2 guacamayos. Algúns dos animais estaban en malas condicións, e debido á falta de auga e alimentos comían os restos dos animais mortos que tiñan ao redor, porque no local había tamén 250 cadáveres de cans e aves, moitos deles xa descompoñéndose ou momificados. Durante la inspección, la Guardia Civil también descubrió una gran cantidad de medicamentos veterinarios caducados y sin receta utilizados de forma ilegal. El responsable del criadero
ha sido detenido y se enfrenta a cargos por maltrato animal, posesión ilícita de especies protegidas e intrusismo profesional veterinario. Todos os animais rescatados trasladáronse a centros especializados para a súa recuperación. E susto no San Froilán, en Lugo. 6 persoas tiveron que ser atendidas tras tomar café nunha das polbeiras desta festa. Ao parecer, inxeriron deterxente no café. Varias ambulancias trasladáronos ao ULA, onde lles diagnosticaron queimaduras na gorxa e no esófago. A Confederación Hidrográfica do Segura anunciou esta mañá unha mellora nas riadas do Mar Menor. Con todo, os efectos da Dinalis, que de noite deixou case 180 litros de auga por metro cadrado en varias localidades, obrigaron a elevar ao nivel 2 o risco do plan de inundacións. A petición do Goberno de Murcia foron mobilizados os soldados da UME, nos Alcázares, San Javier e Santiago de la Ribera. Durante a noite foi necesario rescatar condutores dos seus vehículos, desaloxar veciños e varias estradas regionais seguen cortadas polos asolagamentos, pero non houbo danos persoais. O temporal mantén en alerta este sábado boa parte da costa levantina. Continúa o risco de precipitacións intensas. En México morreron 29 persoas, polo menos se hai unha decena de desaparecidos a causa das chuvias torrenciais caídas nas últimas horas. As vítimas mortais rexistráronse nos estados centrais de Hidalgo, Puebla e Querétaro, e no estado oriental de Veracruz. As inundacións e os corrementos de terra causaron danos materiais cuantiosos e estragaron alrededor de 1000 kilómetros de estradas. Esta fin de semana arrinca unha campaña con 700 voluntarios nos Montes Ourensáns para axudar na súa recuperación. Comeza un proceso lento tras os devastadores incendios de agosto para evitar os arrastres de terra. En que consisten estes traballos? Alejandro Álvarez. Pois David, estos traballos divídense en varias fases. Por unha banda, empregan palla como esta que a reparten polas zonas máis afectadas para evitar a erosión e tamén favorecer o crecemento da vegetación. Tamén están a construir barreiras naturais con ramas, estacas e rochas para evitar que as chuvias torrenciais fagan que as cinzas rematen nos acuíferos e tamén nos caudais dos ríos. Hoxe aquí participaron alrededor de 75 voluntarios neste concello de Manzaneda, un dos máis afectados por esa vaga de lumes o pasado mes de agosto. Os labores de acolchado de palla estánse facendo nas zonas de maior risco hidrolóxico e erosivo. O obxectivo é evitar escorrentías en canto cheguen as choivas e crear unha coberta protectora porque o chan é o que máis tarda en rexenerar. Hoxe o voluntariado da Obra Social da Banca desenvolveu a súa primeira actuación. E hoxe empezamos aquí, en Rego da Mourela, tratando de aportar o noso grau de arena a proteger precisamente estos acuíferos deste entorno, este paraxe tan bonito e tan espectacular que é Manzaneda. Estamos intentando contribuir a facer estas barreiras naturales para que evitar que en caso de choivas torrenciais pois acaben chegando aos acuíferos e contaminen coa cinza que quedou despois dos incendios. Esta actividade enmárcase no Plan de Acción contra os Incendios, que ademais da restauración ambiental, inclúe unha liña de financiamento pros afectados. E desde un primeiro momento estivemos moi pegados á sociedade, aos veciños, aos empresarios, as diferentes organizacións sectoriales que forman parte desta comarca na que temos, insisto, unha presencia pois moi relevante e o que queríamos, de alguma forma, detectar cuáles eran as principales necesidades das que nos podíamos aportar ou poñer o noso grau de area. Puxemos en marcha, aparte de medidas económicas, a doación que todos conocedes xa de ese millón de euros, de líneas de anticipos, etcétera, a interés cero, etcétera, por 150 millóns de euros, unha serie de accións de voluntariado que vamos a levar a cabo ao longo deste ano e, por suposto, tamén ao longo do ano que ven, xa máis enfocadas ao ano que ven hacia procesos de reforestación. Ademais, a banca impulsará accións de formación e concienciación cidadá sobre a prevención dos lumes. Os voluntarios tamén son moi importantes aquí. O Día Europeo da Doazón de órganos, tecidos e células recórdanos que estes doadores ofrecen unha segunda oportunidade a moitísimas persoas en todo o continente. Galicia é unha das comunidades consolidadas neste ámbito. Temos 11 hospitais autorizados no programa para a doazón de órganos e tamén 2 deles están dentro do programa para os trasplantes. De feito, Galicia marcou o seu récord histórico neste tipo de intervencións o ano pasado. Realizáronse 424, un 28% máis que no 2023. E as cifras seguen aumentando, porque no mes de febreiro xa se superaron os 10.000 trasplantes na comunidade en algo máis de 40 anos. Intervencións cirúrxicas que ofrecen o mellor agasallo á vida e que día a día son moi necesarias.
E imos con máis cousas. Hoxe a Universidade Nacional de Educación a Distancia inaugurou o curso académico 2025-2026. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, recoñeceu o papel da UNED como unha aliada na construción dunha Galicia máis cohesionada, culta e preparada para o futuro. E animou a seguir estreitando lazos para xerar oportunidades. Ademais, reivindicou o valor da educación como porta ao futuro para a mocidade tanto a nivel persoal como a profesional. Esta inauguración celebrouse no Centro Asociado da UNED en Pontevedra. Ten propiedades antibacterianas, antiinflamatorias, antioxidantes e o seu consumo ademais achega vitaminas minerais. Estas son algunhas das bondades do mel, un superalimento moi arraigado na cultura e na sociedade galega, que vive hoxe o seu día grande no Valadouro, onde se está celebrando a 38ª edición da Feira do Mel. No Valadouro poderíase facer un máster sobre o mel. Aquí son abelleiros dende hai moitas xeracións, segundo nos contan. Por iso os apicultores aprendennos a xiña a diferenciar un mel bo de outro que non o é tanto. Eu este collo, viro e así, esta burbujita sube para arriba, e despois tú tamén cunha cuchara fas a proba na casa e tú fas así e ves que fai unhas onditas e entonces tú sabes que ten a humedad perfecta. É buscar un produtor local de confianza e despois, por exemplo, a simple vista a unha temperatura ambiente, que o mel seña denso, que non seña un mel moi líquido, eso xa é unha clara mostra de que non vai estar adulterado, e despois o mel bon de calidad que non está pasteurizado, o mel ten que cristalizar. Iago e Fe criáronse no mundo do mel, da cera e das abellas. Antes nesta zona había colmeas e trobos en cada casa, agora xa non é así, inflúe a despoboación e este non foi un bo ano. Houve moita sequía, moito nordés, entonces as abellas non puideron traballar como outros anos. Así a todo, o Valadouro é un recuncho privilexiado para as abellas. Pois canto máis alto está no Valadouro, máis na montaña, mellor é o mel. Onde hai menos frutal, entonces, onde hai máis frutal que está aquí máis metido abaixo, é bom, pero xa máis da fruta. En riba hai máis eucalipto, máis raña, máis brezo. Neste val están consolidados 4 tipos de mel. Brezo, que aí exigenche no análisis polínico un mínimo dun 30%, o mel de castiñeiro, antes teñamos moito eucalipto globulus, que era unha gran fonte de néctar, e ora o nites non é tan productivo en néctar, entón baixamos as cantidades. E depois temos tamén o mil flores. Este é un mel multifloral, un mel moito máis oscuro, que se fai de mil flores, pode ser de castaño, de varias cousas. Este é o mel de eucalipto. Este mel normalmente consigue sobre a primavera. Na feira, o quilo de mel púxose nos 10 euros. O Concello ourensán de Oimbra volve ao pasado para renderlle unha homenaxe á viticultura tradicional e tamén ao seu patrimonio arqueolóxico. Nun dos seus lagares rupestres recrean a pisada tradicional da uva, tal como xa facían os romanos hai uns 2000 anos. Neste lagar restaurado, coñecido como Xan de Preto, do século II, a veciñanza do Oimbra viaxa no tempo para revivilo pisado tradicional da uva, tal como facían os seus antepasados. Pois bueno, a sensación é dache así un cosquilleo nos pés, pero bueno, é recordar a nosa niñez, cando se facía nas casas de cada un particular. Isto é moi de antaño e tal, isto xa non o conocemos nós, chamamos os lagares dos Mouros, sei que na historia versión popular, e estamos recreando que fora unha antigua pisa de antaño. Xa desde o ano 2018 que empezamos e recórdanos que de pequena pois se pisaba así e se facía así o viño. Entón, bueno, pois é volver ás nosas raíces e un ano máis aquí o estamos facendo. O que antes era unha xornada de traballo agora é unha festa histórica que serve para lembrar a súa herdanza vinícola e do lagar sai o primeiro mosto do que será o viño. Isto parece champán, mira que viño. Ainda non o probei, pero penso que debe estar bo. Porque isto é o mellor hora da uva, é o mosto. O pisalo sale cagando leche en mosto, despois se prensarás un pouco e saldrá un pouquiño máis. A historia do municipio está ligada desde sempre ao viño e esta xornada serve tamén para que os máis pequenos coñezan os labores tradicionais. Un pouco revivir o pisao tradicional, volver ás nosas raíces. Temos unhos dos millores viños do mundo, de España e de Galicia. Unha festa para pôr en valor o seu patrimonio arqueolóxico, cultural e enolóxico. O de Oimbre, o Concello de Galicia, cunha maior concentración de lagares rupestres, con 20 construcións restauradas que se remontan ao século II na época dos romanos. O próximo mércores, día 15, celébrase o Día da Muller Rural. En Galicia, os últimos datos do Censo Agrario mostran como a man de obra feminina nas explotacións supera o 58%. Visitamos unha explotación na que conviven 4 xeracións e coñecemos a Carme e a Kiara.
A gandería Palomar, en Láncara, con 650 animais, dedícase á produción leiteira. Entre pantallas, papéis e contas, atopamos a Kiara, que chegou aquí hai 6 anos. Eu era perruqueira, entón non tiña nada que ver con a agricultura. Aquí ao Don e aos seus pais pois facíalles falta alguén responsable para poder levar certas cousas que son máis de responsabilidade. E a verdad que a granxa medrou a pasos moi axigantados. Entonces, pois o mellor para todos era que eu me viñera, porque así íbamos ter máis control da granxa e ao mesmo tempo podía criar o meu fillo. A Carme atopámola na cociña a cargo do xantar. Tamén ela chegou a Láncara polo seu home hai 66 anos. Conocín o meu marido cando tiña 15 anos, nunha boda. Fíjate, ordeñar a mano, bastante tempo. Todo a mano, carrear a leche a un tanque e logo atender a casa e criar os fillos. Moitas cousas mudaron desde entón, pero a día de hoxe ningunha das dúas bota de falta outra vida. Somos mulleres totalmente actualizadas igual que as que viven na cidade, cos mesmos recursos que as que viven na cidade, ou incluso che podo dicir con mellores recursos, vamos, baixo o meu punto de vista, porque temos unha calidade de vida excepcional. De poder criar o teu fillo nun ambiente así e poder ir inculcarlle todos os valores do rural, para min eso non ten precio. Criei-me na aldea. Dicía o meu marido, é como quen mete unha persona nunha chaula a vivir nun piso. Este é o meu futuro hasta que muera. Saben que a escolla depende das condicións de vida. Para que a xente se quede no rural, o primeiro que ten que haber é que o rural esteña ben remunerado, para que a xente se queira quedar no rural. Porque se tú non podes vivir dignamente do rural, malamente se vai quedar, a xente vai querer quedar no rural. O mantemento das escolas, dos servizos médicos e das comunicacións son a día de hoxe un requisito imprescindible para que elas poidan elixir onde quedar. Atendan agora os amantes dos bonsais, unha arte milenaria que comezou hai máis de 1000 anos na China e traspasou fronteiras para chegar a moitos puntos. Un deles, Benvibre, onde esta fin de semana se celebra o Congreso Galego destas Árbores, que conta con diferentes actividades que mostran a súa simboloxía propia. Iria Soengas. Si, o bonsai é moito máis que unha árbore en miniatura, son o resultado dunha arte con séculos de historia en que natureza e paciencia van da man. Detrás de cada exemplar hai técnica, cuidado e un fondo respeto polo ritmo lento o que medran. Un bonsai non busca dominar a planta, senón acompañala mentres medra. E malia que poidan parecer delicados, viven mesmo máis anos cun árbore de tamaño real. Hai exemplares que viron xa máis de 500 outonos. Bonsai é unha palabra xaponesa que significa plantadón bandexa, pero a arte ten raíces chinesas. Xorde como parte da tradición Penjin e foi adaptada e refinada no Xapón. A idea foi sempre representar en miniatura unha árbore madura, pero sen alterar a súa esencia. Bonsai es una arte, pero es viva, que está siempre en cambio, que no es como una pintura que se pinta y termina, es eso que crece contigo. O meu. Pero que árbore é? Un cereixo. Podemos ter o buxo, o noso carballo galego tamén funciona moi ben, o piñeiro, o espiño blanco, que hai varios na exposición. E para pasar dun gromo a un bonsai hai que armarse de paciencia e coñecer os tempos das plantas. Aquí a natureza manda. De verdad que moitísimo. A verdad que é un hobby, unha pasión de moito esforzo, de moito coñecemento, é algo que está vivo. Cando ti te sentas diante de un árbore, o mundo párase e tes que concentrarte no que estás facendo, é un ser vivo, telo que mimar, telo que coidar. Algúns dos bonsais máis espectaculares danse cita en Benvibre no congreso en que participan mestres como Pablo Comesaña, David Ruiz ou Gabriel Corral. A dedicación ao traballo tamén ten premio no concurso en que recoñecen o labor de expertos e tamén dos talentos emerxentes. Na véspera do Día do Pilar, dende a Asociación de Gardas Civís alertan da deterioración da seguridade nas zonas rurais pola falta de efectivos e polo peche de postos e cuartéis. Ademais, reclaman un plan de modernización tecnolóxica.
un plan real de ampliación y refuerzo en el ámbito rural que garantice la seguridad en nuestros pueblos y un plan urgente de modernización tecnológica que dote a todas las unidades de guardias civiles de drones y equipamientos adecuados. Reivindicamos para nuestra sociedad una Guardia Civil moderna, respetada y dotada de medios suficientes. No se puede combatir el crimen del siglo XXI con herramientas del siglo pasado. Co gallo do Día da Hispanidade, algúns centros dos corpos e forzas de seguridade aproveitan para amosar ao público o servizo que ofrecen á sociedade. É o caso da Comandancia Naval do Miño, en Tui, que leva século e medio presente no río e hoxe quere amosar os seus recursos e o seu cometido. Xoan Pereira. Sí, unha oportunidade para coñecer mellor a función da Comandancia Naval do Miño, un destacamento que ten 160 anos de historia desde que España e Portugal decidiran establecer que o río fose fronteira nun treito de 77 km, xornadas de portas abertas que serven tamén para saber detalles curiosos, como que o patrullero Cabo Fradera é a segunda embarcación en activo máis antiga da Armada despois do buque escola Juan Sebastián Elcano, pero sobre todo o que queren difundir os mandos da Comandancia é o importante labor de vixilancia e fiscalización da actividade pesqueira que se desenvolve no río Miño e tamén o servizo de apoio e auxilio de calquera incidencia que ocorra no cauce fluvial. En 1864 os dous países asinaron o Tratado de Límites entre os que fixaron o río Miño como fronteira nun treito de 77 kilómetros. A raíz dese acuerdo hubo una serie de conflictos entre pescadores de ambas orillas y poco después se concretó el despliegue de dos unidades de la Armada portuguesa y de la Armada española para mantener el orden y el cumplimiento de los acuerdos. Dende o ano 1963 quen fai ese labor é este patrulleiro de vixilancia interior, o Cabo Fradera. Conta cunha dotación de 7 persoas e patrulla 15 días ao mes en zonas concordadas coa Armada portuguesa. Es de unas dimensiones pequeñas, son 17 metros de eslora, pero lo más importante, menos de 1 metro de calado, lo cual le permite pues navegar con cierta solvencia por esta zona. É visible a súa presenza no río, pero non tan coñecida a súa función, sobre a que aínda persisten tópicos relacionados con outras épocas. Preguntei isto que para controlar un pouco o contrabando e tal, dixen, no, contrabando xa non hai ningún, aquí é máis mirar que non pescan o que non deben que outra cousa. Na actualidade son outros delitos e infraccións os perseguidos pola dotación do patrulleiro, especialmente agora que os recursos pesqueiros do Miño están indo a menos. Sí, el precio del angula pues el año pasado alcanzó más de 600 euros el kilo. Entonces, al ser un recurso tan sustancioso económicamente, pues da pie a una explotación furtiva. Nos obliga todavía a esforzar más y redoblar los esfuerzos. As portas da Comandancia estarán abertas toda a fin de semana. Noia decidiron apostar pola creatividade para concienciar a xente sobre a problemática medioambiental. E que mellor xeito que facelo mediante o grafiti en localizacións, dende logo, nada habituais. Esta fin de semana os veciños de Noia están contemplando asombrados como en varios sumidoiros da vila están aparecendo grafiti acompañados dunha lenda prol da defensa do medio. A idea partiu da asociación Noia Limpa, que organizou Riarte, un concurso xuvenil para concienciar a xente do impacto do lixo urbano e de como afecta as rías a través dos sumidoiros. Vamos a realizar un concurso de arte urbana centrado en que tengamos diseños para poner nos sumidoiros que son anticontaminación. O concurso concorreron unha trintena de proxectos dos que se premiaron 10, aínda que o máis importante recaeu nunha moza de Vigo ca súa integración do sumidoiro dentro do grafiti. O deseño consiste a aproveitar a forma do sumidoiro e transformalo nunha lata de sardiñas a medio abrir, xunto coa frase todo o que botes aquí pode volver ao teu prato, que é unha mensaxe moi potente e moi visual para a xente que normalmente tira as cabichas á rúa e nada. Os gañadores do concurso teñen a oportunidade de plasmar os seus deseños nas rúas de Noia para concienciar a xente, idea que está a ter unha boa acollida entre a veciñanza. Pareceme ben que tiña boa falta de limpiar o pueblo un pouco. Pareceme moi ben, e parece mellor que o ayuntamiento que ten 45 empleados que antes de que viña o inverno que as limpi. Nesta xornada realizaránse os grafiti que quedan por completar dos premiados e tralo éxito dende a Asociación Noia Limpa prometen repetir a experiencia e aproveitan para pedir voluntarios comprometidos ca defensa da ría e cunha relación sostible co medio. A
Aínda que a música clásica non ten límite de idade, non é frecuente ver un público novo asistindo a concertos. Iso sí, hai excepcións, como o recital que ofreceu este mediodía na Coruña o dúo Índigo, dentro do ciclo Noites da Cidade Bella, que programa a Fundación Rogelio Groba. Desde a primeira nota, a fantasía zoolóxica que imaxinou Camille Saint-Saëns captou a atención do auditorio máis novo. Coa maxestuosa marcha do león, comeza esta divertida obra instrumental repleta de bestas. A través de la música trae imágenes muy reales que tú puedes pensar, que tú puedes imaginarte en plan la procesión del león, las tortugas que bailan el cancán así de manera muy lenta. Eso es un lenguaje casi cinematográfico. Te puedes imaginar imágenes y por eso para los niños y también para los padres pues hace algo de muy fácil acceso. O dúo Índigo reinterpreta ao piano o Carnaval dos Animais no Museo de Belas Artes da Coruña. É un concerto pedagóxico para todos os públicos, pero pensado especialmente para as familias. O que temos que amosar é un pouquiño de alegría, non é un pouco este concerto pensado de maneira máis seria, máis formal, que todo o público ten que estar serio e calado. O que queremos nós é que a xente participe, que a xente sinta que está nun concerto e que pode dicir algo tamén. Os dous pianistas concordan en que faltan máis propostas como esta que axuden a conectar a infancia coa música clásica. O que pasa é que hai que enfocar un pouco para eles, non tanto para nós, senón para eles con unha alternativa un poquinho máis apetecible para que deixen un poquinho o ordenador e veñan aquí a escoitar un pouco de música, pero bueno. Son mis nietos y me interesa que escuchen música y que sepa que existe el piano. O compositor romántico francés escribiu as súas primeiras pezas de piano aos 3 anos e aos 7 xa era un célebre concertista. Posiblemente aquel cativo xenial e precoz nunca imaxinou que máis de 2 séculos despois outros nenos gozarían así coa súa música. O Museo do Mar de Galicia en Vigo acolleu este mediodía o acto de entrega dos Premios Xerais 2025. Abril Camino recibiu o Premio Xerais de novela por Mulleres que viven xuntas, un relato da relación amorosa de dúas mulleres durante o réxime franquista. Érica Esmorís recolleu o Premio Merlín de literatura infantil por Erin e o Lobo, unha novela que trata, entre outros temas, de autoestima e da comunión ca natureza. E Andrea Maceiras fíxose co Premio Jules Verne de literatura xuvenil por O Corco sobre a neve, un libro a medio camiño entre a fantasía e a ficción científica. Había quen me dicía que non escribise unha novela sobre dúas mulleres que se aman porque iso podía non ser comercial. Dicíanme tamén que non escribise en galego porque podía supor un freo á miña carreira. Dicíanme, vaya, como tiña que vivir. E iso é algo que nin Isabel, nin Chus, nin eu aturamos nunca. Estar hoxe aquí é a mellor proba de que ser valente, volver ás orixes e crer no que faz sempre paga a pena. O Premio Merlín é un dos piares fundamentais para a nosa lingua. Representa unha defensa activa do galego e un compromiso real coa súa continuidade. A literatura infantil é o noso bosque de árbores centenarias. É aquí onde nace e medra o lector, onde se aprende a querer a lingua e onde o prazer de ler gaña a partida ás pantallas. Estamos en pleno outono, pero as temperaturas son de verán. Mesmo podemos achegarnos ás praias esta fin de semana. Fin de semana do Pilar e con temperaturas, podemos decir, de verán en Galicia. Ao redor dos 28-30 graus no sur e mesmo no norte, localidades con temperaturas de 25-26 graus. Ben é certo que se nos arrimamos á costa, haberá vilas onde notemos un chisquiño de máis fresco, sobre todo a última hora, pero na contorna dos 20-21 graus. Outra novidade esta fin de semana, que na provincia de Ourense, sur de Lugo, poden aparecer algunhas chuvieiras e tamén algunhas tormentas illadas. Son case as 3 da tarde, momento de coñecer que teñen preparados os compañeiros de Hora Galega para esta tarde. Moi boas, María. Moi boas, pois atentos hoxe na Hora Galega, sobre todo as parellas que nos ven dende das casas, porque hoxe levamos un tema que provoca discusións en 6 de cada 10 fogares, os gastos. Quen gaña máis, quen gaña menos, como repartimos isto de forma axeitada? Bueno, non se preocupen que hoxe temos unha experta que nos dará as claves para facelo ben e non acabar en discusión. Outra cousa que tamén provoca moitas discusións son as multas de tráfico. A DXT ten activa unha campaña contra o uso do móvil ao volante, que, por certo, aumenta por 12 o risco de accidente
accidente. Falaremos disto tamén, pois desas accións que descoñecemos que son sancionables. E descubriremos o mundo dos bonsais, que o certo que é unha pequena árbore que atopa en Galicia o clima perfecto para medrar. Hoxe estaremos nunha convención atopando os mellores dos mellores. Todo isto e moito máis aquí no Hora Galega a partir das 7:30 da tarde. Grazas, María. Estaremos pendentes. Televisión de Galicia reforza a súa aposta pola información ampliando os horarios dos seus informativos de luns a venres. Dende este vindeiro luns, o Galicia Noticias comezará ás 2:10. Tamén adianta o seu horario de inicio o Telexornal Mediodía. Empezará ás 2:25. A campaña do Goberno galego Saborea Galicia Calidade está de promoción na Argentina. Esta noite os galegos da diáspora gozaron dun concerto de Baiuca. O conselleiro de Emprego subliñou que se trata dunha oportunidade para proxectar a Galicia actual a través dos valores da nosa cociña e da nosa cultura. O grupo galego encheu a sala onde se celebrou o concerto e fixo bailar a todos os argentinos que ata ali se achegaron. A nosa tradición, por suposto tamén a nosa música. Información, xa saben, que continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal e agora no marchen, tempo dos deportes con Irene, esta fin de semana sen fútbol de primeira. Sí, pero con moito que contar noutras categorías. O Deportivo xa está en Málaga para o seu partido de mañá na Rosaleda. Uns minutos e estamos con isto.